desde a nosa humilde opinión, nos o que pedimos é que o señor Rueda, que onte foi tanto de, de guai, hasta que se mirou un pouco, rascaron un pouco, e se a vena tamén machotiño, como decían os heredeiros, bueno, que convoque outra vez, pero que convoca a todos, e que diga claramente quen vai. Nos exiximos que vaya a Comisión Galega do Cerco, na cal na, na Comisión Galega do Cerco están os armadores eses díscolos, que é a minoría, pero tamén que este a Asamblea de Portoxín. Que estemos os que sempre estuvemos, que algo temos que decir, que algo temos que decir, e ali nos sentemos. Partindo de, primeira cuestión, esa imposición do acuerdo só pode valer para este ano. O ano 2015 se modifica e se pase para criterios de reparto por tripulantes que é un criterio social. Criterio social. Segunda cuestión, que as 6.000 toneladas que venen agora, que se repartan de outro xeito, non aplicando o error, porque se si met, cometes un error e despós volves a cometelo, non vale o dar o Vale modificar as aberracións. E unha última cuestión. A flota galega pesca catro especies fundamentales sarda, xurelo, anchoa e sardiña. Unha delas está en bastante mala situación que a sardiña. Malísima situación. E é unha pesca tradicional nosa. Por lo tanto, sabendo ademais que esta maravilla de Europa se cada cartas, aparte pa desguaces, para paradas biolóxicas subvencionadas, por que o goberno galego, en vez de pagar desguaces, non fai un, plan de xestión unha, con paradas biolóxicas subvencionadas para a flota galega que fai na sardiña subvencionadas e en vez de darlle cartos porque que non me repitan a min hai cousas que non acentos debe ser que vou para ello pero iso de dicir que non hai cartos é falso o que non hai ben é eh, a administración dos cartos hai cartos europeos para paradas biolóxicas para subvencionar empresas e traballadores E se si queren, vamos a dar un último exemplo así malvado. Hai unha empresa que se creou fai un par de niños para iso de que non hai cartas. Que iban a producir orella de mar. Que iba a crear multitude de empregos na zona de muros. A día de hoxe traballan seis personas. Seis. Non produciu ni a primeira orella para el mercado o nipón e asiático pero sí que levou 4 millóns de euros de subvención. Con 4 millóns de euros ainda empezabas a abrir o tema de unha súda biolóxica. 4 millóns de euros non foron capaces en un ano en cobrarlos a flota toda que estuvo de Mauritania. O sea, cartos pa, pa os amigos si que hai. E si queren, damos máis datos. Pero xa dixen, en Muros, unha planta que iba a producir a orella de mar e que iba a quitar do paro a todos os veciños de Muros. Hai seis persoas, seis traballando, e cobraron solo de, subvención 4 millóns de euros. Se si alguén quere máis datos, en outro momento, os damos. Ou outras empresas por aquí, que non ampliaron plantilla e tamén levaron 4 millóns, ou 3 millóns, ou 1 millón 800. Por este contorno, o sea, deixémonos de coñas, hai que solucionar o problema da flota esta. Solo se vai solucionar se si en vez de pensar en aporrear os ciudadanos, negociamos e non impoñemos. Nos non necesitamos ningún cañete aspirante a eurodiputado. Necesitamos un ministro que defenda a pesca. E non o están facendo. E unha consellería que teña polo menos algo de vergonza de non insultar a xente e dispós preguntar que vos insultei. Porque se si collemos as hemerotecas, O último mes están aí os insultos As faltas de respeto. A decir, yo no negocio con quenes tiran as piedras, con delincuentes que van allí non se enteran a lo que van, non se enteran. Como non se va a enterar? Como non se va a enterar con estas cuotas? Se si hai barcos no País Vasco que teñen 140 140 toneladas e hai barcos galeos que teñen menos de unha. Como non se van a enterar? Oi que a xente parva cando mira o nombre do seu barco? Claro, oiga. O mallador, non, perdón, Mar de Jana de Ponte de Ume, 1.213 kilos, una tonelada coma dos. Pero se si miramos, si miramos o que hai en outro lado, pues vos vou a dar unha sorpresa. Fuente Rabia e Mariñelac. 150 toneladas. Bueno, é unha proporción. Ese como... Ese sol, esa multiplicación de los panes e dos peces, só a fisoseica, seica. Jesús e máis Bárcenas. Eso de multiplicar e tal. Ame, por Dios, hai que aplicar a cousa con sentido como...